imos a coñecer agora esta historia? Verán, temos aquí agora mesmo na Televisión de Galicia un concurso que se emite as fines de semana que se chama Gaña tu aldea. Bueno, pois estos rapaces estánse facendo virais en TikTok, teñen 19, 20 anos, chamanse Lucas e Pedro, e inventáronse un xogo moi curioso que consiste en que a xente ten que adiviñar onde situar o concello. Eles teñen un papel co nome do concello en cuestión e a xente ten que colocalo no mapa. É unha iniciativa que pode semellar así como moi sinxela, pois resulta que a xente estáse apuntando en TikTok a este reto, incluso pola rúa. Así que dixemos, bueno, pois, por que non extrapolamos este reto aquí no termómetro? Entón, mentras ides pensando a ver quen se presenta de vos voluntario, por se non vistes o reto, imos a ver o que fan estes rapaces. Mirade. Cuarto día, situando concellos de Galicia. Ribera de Piquín. Aquí, a la Fonsagrada. Maquinón. Oh, Ponteceso. Aquí. E que maravillosa esta iniciativa. Lucas, Pedro, que tal? Moi bos días, que creo que xa temos comunicación con vos aquí no termómetro. Que tal? Moi ben, bos días. Bueno, a ver, o primeiro, como se vos ocurriu isto? A ver. Bueno, por un cúmulo de cousas, falando aquí así, divagando un pouco, un día que viñamos no coche, empezamos a pensalo. Máis adiante, encontramos un chío en Twitter dun home nunha páxina web que situa, non sei se situara, nesa web simplemente pos os nomes, e a web solo situachos, eu mandeillo e dixenlle, mira, este ten todos situados. Empezou aí a historia e dixo, si el pode, eu tamén podo. Empezou nesa páxina web a poñelos todos. E máis adiante, eu, vendo que lle empezou a meter, empecéi a meter eu tamén e a aprender máis ou menos a ir colocando onde se situaba. Entonces, Didi. Non, pero que digo, é que é un reto complicado, porque son máis de 300 concellos. Sí, son 313, o sea, non sabemos todos, bastantes, e cada día ao final vas fallando, aprendes toda esa zona, vai sendo bastante rápido, aprendes moi rápido. Claro, unha cousa moi guai que facedes nese xogo é que, aparte de situar no mapa, que eso está moi ben, logo ides contando cousas de cada concello, non? Que eso entendo que a xente tamén te interesa saber. Sí, bueno, poñemos unhas imaxes ou si vemos algo moi representativo dese concello, como foi agora onte con Maceda ou outro día con a Merca, os hórreos da Merca, algo así, si non poñemos tres imaxes do concello, porque nós tamén, cando subimos o primeiro vídeo, pensamos, si nós fósemos os espectadores, tamén nos gustaría que, cando salise o noso concello, que aparecesen claro, unhas cousas. Unha foto, ¿no? Unha imaxe. Claro. Pois a ver, queridos, porque vos te lo compri, pero co voso permiso, imos a facer unha pequena variación do xogo aquí no termómetro, porque vos aí en TikTok o que facedes é que tendes un papeliño co nome do concello e despois os situades no mapa. Nos, bueno, creo que imos por un pouquiño máis difícil porque o que imos facer é con este mapa de Galicia que teño aquí detrás é que imos a sinalar o concello e os nosos concursantes que xa tiveron aquí un ratiño para pensar quen se presenta voluntario teñen que adiviñar de que concello se trata. Xa tendes claro quen vai xogar, sabeo xa a Pepo por aí,
Ti, Gloria, tamén. ¿Te animas, Peña? Claro que alcanzar, sí. Vamos. Un aplauso de ánimo, va. Un aplauso de ánimo. ¿Eres voluntario? Esto eu son moi voluntario, moi voluntarioso. Esto é complicado. A ver, ¿cómo nos colocamos? Por aquí, para non tapar esa piña. Teníamos que ser nós, porque nós temos andado por Galicia. Sodes xente de mundo, moi viaxada, que coñecedes aí a nosa xeografía. Patricia, non te ríes que ves a seguinte, eh? Vamos a ver. Claro, eles aí dende a barreira. Claro. Compañeiros, imos co primeiro concello aquí para Pepo e para Gloria. Témolo e aí, mentres temos os creadores do xogo pendentes do que fagamos aquí. Ui, aí temos o primeiro. Eu teño clarísimo. Bueno, máis ou menos, non? Sí, eu sí. Eu creo que tamén. Que facemos? Bueno, que... Hicímolo ao mesmo tempo ou... Aquí non temos agora a pizarriña para... Claro, que te pilla ademais pola zona, non? Bueno, ti cal dís? Vimianzo. Vimianzo, claro. É que se ve o carballo tronzado. Desde aquí. Vemos o carballo. Fía todo. Hai que enfiar. A ver, os creadores do xogo, como credes que van atinados os nosos colaboradores? Cadroulle. Máis ou menos. Dicimos que sí. Sí. Correcto, Vimianzo, moi ben, rapaces. Olvídate, non sei máis. Bueno, xa está, ata aquí xa. Patricia, hai máis. Pero bueno, na casa xogade tamén, que isto é moi divertido. 12:48, imos co segundo concello, aquí para Gloria e para Pepo. Madre mía. Vera onde nos leva o mapa. Concello que está estrito. Como saliva. Concello que está estreitado aí. Está estreitado aí, eh? A ver, rapaces, alguna pisciña? Aí vos que estades na casa vendo con certa perspectiva para axudar aquí a Pepo e a Gloria. Como decías que era? A ver, ti que és de Ribeira Sacra. Vai daí, a Google. O de Sober sei situálo. Non vale abrir o Google Maps aí dentro. Pero Sober non é. Sober non é. Porque aquí estaríamos na zona de Ourense. Lucas e Pedro, alguna idea? Sí, bueno, pero por aquí já está. Vamos dicir, eu vou dicir por dicir un. Va, dale. Ti mollaste. Eu vou dicir, sí, eu vou me mollar, porque eu son valente. A ver, aí está. Eu fixo unha subasta en Berta Mirar, fago calquera cousa. Eu vou dicir que isto é Triacastela. Triacastela? Así que de ancho. E ti, Gloria? Non teño nin idea. Rapaces? Triacastela non é, pero que eu creo que é unha marca dos concellos, a ver. Pero Triacastela non é, de efecto Triacastela é xusto de baixo, de estamos a ver. Vale, dicides que Triacastela non, pero vos inclinades por... A ver, Baralla. Eu creo que un dos que está marcado é Baralla, pero que outro é que está marcado dos Abelos. Ahí hay dos. Xogo revolto. Si estamos jugando despiste, claro, no, eh. A mí xa me parecía Baralla, pero claro, dixo eu, van a enganchar. É que sabes que pasa? Como houve fusión de concellos, xa houve varios casos, xa mellor aquí a unha proposta. Era este. Pois, equipo, revelamos. Láncara, rapaces. Ai, que a bronca que me vai caer. Láncara. Ai, a bronca que me vai caer. A ver, que negan coa cabeza os creadores do xogo. No, está ben. Está ben? Eu só. Bueno, esta era difícil. Veña, imos a por outra. Isto moi diver. A ver, imos a por outra. Veña, va. Ai, ese xeino eu creo. A ver. Xeino perfectamente. Da, larga. Xeino perfectamente. Veña. Estás... Non, eu fume de ti. Digo chico xe, eh? Pois veña, va. Por deducción. Veña. Eso ten que ser Moaña. Moaña? Aí, sin máis. Gloria? Aí, eu dixo. Moaña. Que dís Moaña? Sí. A ver, rapaces, vos que decides? Sí, non creo que tamén é Moaña. Moaña? Non vale copiar tampouco, eh? Claro. Só de uns inventores, pero só de moi cómodo. Non arriscades nada. A ver, mans arriba, non quero ver Google. A ver, resolvemos, compañeros. Trátase de Moaña. ¡Moaña! Moi ben, señor. Festa do mel de Moaña, coñecémoslo perfectamente. Aquí, queridos, van gañando de momento Pepo Gloria, eh? Creo que vai a cousa... Dime tabuas por aquí. Bueno, vai a cousa asustada. Imos con outro concello. Sí, veña. Quedan moi... Ese sí que teño seguro. Sábelo ti. Pois non era sin tempo fixeras algo, veña.
¿A que no lo digo? No, di, tienes que decirlo, tienes que decirlo. A ver. Respecto. Dítelo claro, así xa. Sí. ¡Ah! Esa, ¿eh? Acertei no tamén. A ver, queredes que fagamos ao revés, que digan eles primeiro. Vale. Eu vou anotar aquí cal dixemos, para que. Anota. ¿Sí? Bueno, no é igual. No Lucas, dítelo claro. Sí, teño claro. A ver. ¿E que dis? Rubiá. ¿Cómo? Rubiá. Vale. Rubiá. Madre mía, tú como es ser, ¿eh? Vale. Rubiá, sí, que a ver, nos dixemos Rubiá. ¿E vos? Va a ser. Dixemos Rubiá, sí. Sí. Sí, porque claro, Carballar de Valdeor está más para baixo. Yo, o barco está ahí pegado. Ese é a miña zona. Ten que ser Rubiá. Ten que ser Rubiá. Ten que ser. Resolvemos, Rubiá. Compañeros. Rubiá, correcto. Muy bien. Muy bien, muy bien. Bueno, imos ca última, veña, imos aló. Ya no podemos perder. A ver, ¿quién quiere empezar en esta última? ¿Vos o ahí Lucas dende a casa? No sé. ¿Quién empieza? ¿Vos qué decides? ¿Que empece Lucas? Empecen ellos, que empecen ellos. Que empecen ellos. Veña, que por algo hay un dos creadores do xogo. A ver, Lucas, ¿qué concello crees que temos ahí sombreado en vermello? Concello de Ferrol. ¿Cómo? Ferrol. No, vamos a ver. Así te pepo coa cabeza. Eu é que te mixirei pa aquí pa non dar pistas. Porque tiña tan claro. Non queríamos abraiar. Empezou o meu corazón un pouco a latir así. Coa miña terra. Bueno, no. Resolvemos, compañeiros. Trátase de Concello de Ferrol. Bonito, sí, moi ben. Mira que ría. Moi ben. Que bueno, pois, a verdade, estivo aquí o duelo bastante igualado. Bueno, moi ben. Pois, Lucas, moitas grazas por participar hoxe no termómetro e por contarnos pois, esta iniciativa tan chula que, bueno, pois, que está sendo viral en TikTok e, ademais, que nos está axudando a todos a refrescar xeografía galega e aprender máis do noso, que iso é importante. Claro. Vale, gracias. Ai, un biquiño, Lucas.